Era Eugenio, que formou parte da comisión e loitou pola construción desta ponte. Comezou a facerse en outubro de 1982 e dun xeito completamente novidoso. Foi a primeira dese tamaño construída sen dilatación. Unha infraestrutura punteira, case 2 km de longo que uniu o Vao con Vilanova de Arousa. Un reto para a enxañaría no que fixeron falta 21.000 metros cúbicos de formigón e que, sobre todo, supuxo un cambio radical para os veciños da illa. Eles precisaban dunha ponte que os comunicase con terra firme. Agora, a imaxe da illa, unida ao continente, xa é parte da vista. Iria Soengas. Si, Malia, que a día do xa a ponte está integrada na paisaxe, antes da súa apertura hai uns 40 anos, os veciños da illa tiñan bastantes problemas para trasladarse a estudar ou ir ao médico. Mesmo a cesta da compra diaria era máis cara polo sobrecusto que implicaba transportar as mercadorías por barco. Dende os anos 50 do século pasado, os veciños mobilizáronse para loitar por unha ponte que rematase co seu illamento. Finalmente, en outubro de 1982, comezaba a construción dende aquí, dende a beira de Vilanova. A ponte é unha boa mostra do avance da enxeñería da época, case 2 km de pilares, formigón e aceiro que cambiaron a vida dos arousáns. 40 anos despois segase a ponte máis longa de Galicia e a infraestrutura que cambiou para mellor a vida dos habitantes da illa. Había un vapor logo, que iba a Villa García e había outro que iba a Vilanova. Pero tiñamos falta de moitas cousas. De que cousas? Home, de salir cando queres, entrar cando queres, de se había unha emergencia coller a salir nun barco. Din a luz un ano antes e tuven que ir nun barco, porque eu din a luz en Pontevedra, a miña filla ten 41 anos. Iban a estudiar, bajábanse, iban no barco, botaban a semana onde estudiaban e pois viñan á casa. É un día de temporal, había que esperar que mainara o temporal. A comezos dos anos 50 iniciase un movemento veciñal para conseguir a ponte. Chegaron a dicir que sería a chave para liberar os 6.000 presos que vivían na illa. En 1979 celebraron a festa gastronómica para promover o traslado de moreas de persoas e presionar así a administración. A chamada Festa da Ponte deu resultado e a comezos de outubro de 1982 puxeron a primeira pedra das obras na zona do Terrón, en Vilanova. Me foi moi bonito, eso, íamos andando, eso foi moi bonito ademais. Eso dixo yo porque foi unha festa total, o pueblo estaba contento. Puente é unha regalía, pero antes conocíamos todos e agora casi non conoce a nadie. Cambiou moitísimo, antes non podíamos salir a ninguna parte, agora vamos a onde queremos. Agora nadie che pregunta, pasa fora? 3 anos despois quedaba inaugurada a ponte que cambiou a mellor a vida dos veciños, que contribuiu ao desenvolvemento económico da illa e que permitiu que moitos descubrisen un dos enclaves máis fermosos da Arousa.